Wangari Maathai, Premio Nobel da Paz 2004. Cando Wangari era pequena vivía debaixo das árbores do Monte Kenia coa súa nai. Todos os días ía con ela a coller leña para cociñar. Tamén axudaba a colleita. Wangari é moi boa alumna e gaña unha beca para ir a estudar aos Estados Unidos. 6 anos despois, Wangari volve a Kenia, onde espera a súa nai. Cando chega ao poboado, dase conta de que todas as árbores están taladas. Wangari está moi deprimida. Wangari non se rinde e comeza a replantar as árbores. Convence as mulleres para que axuden a replantar polo ben común. As mulleres comezan a plantar as árbores por todas partes. Por moito que fai Wangari, a tala continúa. Ela intenta protexer as árbores que quedan. Pero os do goberno mandan aos policías a por Wangari porque non están de acordo con ela. Fan que os policías peguen e metan no cárcere a Wangari. Pero nada detén a Wangari. Todas as mulleres de África axúdana aínda que estea no cárcere. Cando Wangari sai da cárcere, o verde do bosque de Kenia renace. As mulleres camiñan coas cabezas en alto e as costas erguidas porque agora poden recoller leña preto das súas casas. As árbores plantadas por Wangari e as súas mulleres sementadoras medran ata que hai 30 millóns. O mundo enteiro escoita falar dos árbores de Wangari e do seu exército de mulleres sementadoras. Wangari Maathai gañou o Premio Nobel da Paz 2004 pola súa contribución á paz mundial a través do movemento verde. No seu discurso de aceptación do Premio Nobel dixo: Debemos sanar as feridas da terra, así sanaremos as nosas propias feridas.